Os orzamentos da Xunta, aparte de que é ano electoral, e por ser ano electoral, veñen un pouco máis inflados que outros, veñen a ser casi todo un corta e pega dos anos anteriores. Seguimos cas mesmas carencias e non ven ningún orzamento previsto para que a cidade de Lugo mellore e avance o que precisa. Por exemplo, nada máis, temos aquí o cuartel de San Fernando, que levamos tantísimos anos esperando porque sexa o Museo da Romanización, e agora que todo o mundo fala de propoñer a Lugo como Patrimonio da Humanidade, proposta que recordo que fora levada ao pleno do Concello por Lugo Novo, sería o momento o último xa para poder facer o Museo da Romanización que tanto necesitamos. No barrio de Atinería seguimos co mesmo. O ano pasado había orzamento para Pazo de Doña Urraca, este ano volve a vir outro pouquiño, que será un corte pegado anterior porque non se levará a cabo. Logo vai tamén para arranxar a torre que foi o antigo hospital de peregrinos, que está pegada á muralla, pero eso é para privatizala despois porque a van a ceder a unha asociación para que a xestione. E logo o Centro Integral de Saúde da Residencia, que para aí sí que vai orzamento. Por un lado, vai o orzamento que non vai invertir a Xunta, que vai invertir a Fundación Amancio Ortega para a residencia da terceira idade, que eso será probablemente o que si se efectivice, e que xa volvemos a que sexan as inversións dos particulares as que fan as inversións sociais, co que volvemos a tempos antigos de beneficencia. E logo, o que si é realmente necesario, urxente, eu diría que é vital, sería o desdobramento do Centro de Saúde da Milagrosa, que a situación é terrible, e, sin embargo, deso, cada día se vai retrasando un pouquiño máis. Esperamos que este ano empecen, polo menos, e instaríamos a Xunta para que avancen. E logo, por último, quería falar do tema do auditorio. O auditorio que se dotou tamén porque foi pagado polos veciños e veciñas de Lugo, eximindo a Xunta de pagar o IBI, pero levamos dende maio que está dotado, esperando con os tiras e afloxas entre o equipo de goberno do Concello de Lugo e a Xunta. De vez en cando, Rubén Arroxo reúnese con Balseiro, ainda se reuniu esta semana e tivo unha copia da reunión que tivo no verao, cando a alcaldesa estaba de vacacións, pero parece que é unha guerra entre eles para ver quen sale máis nos medios, porque do auditorio aínda non sabemos cando se vai a poñer en funcionamento. Resumindo, os orzamentos da Xunta para Lugo son pouco creíbles e esperamos que se corrixan e algo do que vai chegue realmente a Lugo. Sí. Uns orzamentos que, aparte en materia de infraestructuras, en desenvolvemento da cidade, son absolutamente cutres, sectarios, dan nota do abandono a que Núñez Feijóo e Balseiro e o Partido Popular someten a cidade e a súa provincia. Para a Ronda Leste apenas hai 200.000 euros, co cal non se vai poder abrir ningunha zanxa para poder levar a cabo unha infraestructura que é necesaria para que a cidade poda medrar polo lado leste da cidade. Tamén, nesa zona da cidade, o Plan Paradai quedará un ano máis metido no caixón. E ao lado de Paradai, unha vez máis, a estación intermodal, que será unha promesa máis incumplida un ano máis. Ademais, unha estación intermodal que terá menos trens que nunca e que terá menos autobuses que nunca, como consecuencia do fracaso do Plan de Transporte Público de Galicia, como denunciou tamén a Valedora do Pobo no seu informe presentado no Parlamento esta semana. Por lo tanto, a conclusión que temos que facer é que estes orzamentos implican un grande abandono, unha grande discriminación ca cidade de Lugo e tamén ca súa provincia, e, por lo tanto, nos parecen inaceptables, e no Parlamento de Galicia faremos iniciativas para que cambien radicalmente, porque nos merecemos, os lucenses e as lucenses, un desenvolvemento distinto e un futuro distinto para a nosa cidade. Por lo demais, bueno, xa te decía antes, teño a obrigación de preguntarte, xa me di Santiago que te pregunte tamén. Cal vai a ser a postura de Marea con respecto ás eleccións xerais do 10 de novembro? Vais a apoiar algún grupo? Se vai a recomendar o voto hacia alguén? Non, nos deixamos moi claro que non pediríamos o voto para ningún partido político.
tomamos esa decisión xa fai un mes, esa decisión non vai cambiar, por lo tanto, cada quen que tome a súa decisión. Pero, digamos así, coincidencia con algún grupo, BNG, si achegamento, falábase? Non, nos non facemos ningún chamamento a ningún grupo, nos somos un espacio político galego e progresista, polo tanto, pois, a nosa clave electoral sempre é esa, pero cada quen que a partir de aí decida como debe se transformar eso nun apoio político. Va a haber libertad de voto, non? Por suposto, sí. Outra cosa máis con relación á provincia, non? Ainda que hoxe estábamos falando sobre todo da cidade, que ten que ver co sur da provincia de Lugo. O Porto Seco de Monforte volve ser tamén outra quimera, é unha xesteira absolutamente abandonada cunha falta de desenvolvemento como consecuencia de que a Xunta non invirte, non fai as obras que ten que facer. Estamos perdendo oportunidades de desenvolvemento industrial e empresarial en toda a provincia por unha falta dunha infraestructura que é necesaria, non solamente para a provincia, sino para todos os portos de interés xeral galego, non? E, por lo tanto, vemos que hai unha pérdida de oportunidade, igual que no norte da provincia de Lugo, onde tampouco non hai ningún investimento sinalado, a pesar de, como dixo Cristina, era ano electoral, non? Co cal, eso, vemos que o carácter sectario destes orzamentos non solamente son exclusivos da cidade, senón tamén de toda a provincia. A autovía de Nadela a Sarria, pois é outro exemplo máis, non? É dicir, e nos preguntámonos que lle fixemos a Balseiro, que lle fixemos a Feijó para que os lugueses e as luguesas señamos castigados ano tras ano con ser os últimos para poder dotarnos de servicios que son fundamentais para poder vivir na provincia. Miguel, moitas grazas.